tarde, 15 graus de temperatura, estamos en Ras, en Viveiro. Neste momento non ten nome máis acaído, atravesando esta ponte a da Misericordia, hasta aí nos ata desde os coches. Importante, non chove, pero hai que mirar norte, sur, leste, oeste, porque a saber o que pode pasar nas vindeiras horas. É que estamos en xoves de Semana Santa, quedan os vindeiros días moi importantes e parece que tamén o tempo non vai a acompañar. Hoxe estamos en directo en Viveiro, tamén en Santiago de Compostela e en Fisterra. O protagonista de hoxe nos pasos é a última cea e nos queremos saber se esas procesións puderon levarse a cabo por mor da choiva. Así que comezamos en Viveiro, Emilio, esa procesión da última cea que tiña previsto saír a 7, xa vemos que está procesionando polas rúas a pesar de que o tempo pinta cativeiro, non? Pinta cativeiro, boas tardes a todas e todos. A tarde pintaba un pouco máis tranquila inicialmente, pero contra as 7 menos cuarto aproximadamente empezou a chover, non o facía desde as 4:30 aproximadamente, e sí que a xente que estaba moita xa congregada desde primeira hora, pois todo o mundo mirando o ceo. Saiu esta procesión nesta Semana Santa declarada de interese turístico internacional, que é a de Viveiro. Aquí temos dentro da procesión da última cea, temos o paso central, que é o propio paso da última cea, o que vai encabezar como hicimos esta tarde. Imos estar moi pendentes, por suposto, seguindo esta procesión. Agora estamos a chegar aquí a Parza Maior, pero sen quitar o ollo do ceo polo que puidera interferir neste transcurso. Isto, aquí, como dicimos, normalidade até este momento, con unhas pingueiras 4 ou 5 que caen, pero pendentes, por exemplo, en Santiago de Compostela, Laura, onde tivemos unha tarde de chuvia. Non sei como está agora e cual vai ser tamén a realidade, se van poder sair as procesións. En esta última cea parece que falta alguna mesa, non? A min pareceme que falta o pan. E é que en Viveiro hai un postre senlleiro destas datas que lle chaman o pan dos apóstoles, pero nada ten que ver co pan normal, senón que é un postre, ademais, sei que moi rico. Hola, boas. Viñemos por pan dos apóstoles, non sei se viñemos a bo sitio. Sí, o sitio correcto. Este é o pan dos apóstoles. Isto con tanta azúcar por enriba non ten pinta de ser un pan de millo tradicional. No. É unha masa moi parecida, creo que ao roscón de Reyes, leva auga de azar, e bueno, e despois leva pasas e noces. A canto vai? Pequeno 14,50. Grande ahora mismo xa non nos queda ningún. Estamos en Viveiro investigando acerca dun postre senlleiro da Semana Santa. Saberías dicirme cale? O pan dos apóstoles. Efectivamente. O pan dos apóstoles é exclusivo de Viveiro, moi popular entre as xentes que viven aquí ou o cartero aquí. No lo solemos comprar, pero este año lo hemos comprado, o sea que cumplimos la estadística. Muy bien. Medio kilo de felicidade. A xente con que adoita tomar? Normalmente de postre, pero bueno, hai moita xente que o leva para o café, para o desayuno, sí, total. Eu decía que quería levar un, pero non vou poder porque só queda este está cargado. Cantos fixéstedes? Ai, pois, hoxe solo? Sí. Unhas 60. O sea que en todas as casas de Viveiro hoxe hai un pan destes. Bueno, en casas de Viveiro é xente que vai de fora, sí. E ti leváchelo este ano? Home, claro, eu xa levei un par deles. Sabes que pasa? Que xa non queda. Bueno, pero mañá fará máis aquí. Nesta pastelería fan moito aquí. Non queda, pero da igual, mañá hai. O sea, este hai que madrugar e ir a compralo pola mañá. Porque senón... Pero non hai. E hai que apurar porque é o único momento do ano no que hai. Exacto. Non, eu o pan dos apóstoles sí que o tomo porque eu axudo a terceira orden e despois sempre me mandan un pedacito do que levan os apóstoles. Hola. E entonces eso sí que me gusta moitísimo. Porque se ten que estar bendecido. E aunque non seña unha cousa que me agrade demasiado, pois sí que o como. Bueno, pois este é o encargado do que queda el, eu creo que podemos levalo, non? Que se levo eu. Como? Perdón. Se levo eu, que o teño encargado eu. Ai, perdón, ti eres Lucy. Ai, perdón. Eres moi afortunada e fuches moi lista porque encargaches unha cousa que se esgota nunha mañán. É que está moi bon. Entonces normal que se agote. É unha tradición. Pois nada, xa che deixamos, e perdón polo intento de furto. Nada. Logo pan do apóstol, ese llei. É daqui. En Viveiro cómese pan do apóstol. Como se come en Viveiro? Pois precisamente 7:43 da tarde, agora mesmo procesiona unha das tallas máis queridas na Semana Santa de Viveiro, que é da última cea. Ollo que estamos falando dunha talla
de comezos do século XIX, case nada, Creada por Juan Sarmiento. É verdade que este día é moi agardado por todos os viveirenses. Nesta procesión participan máis de 200 persoas, Emilio, e xa vemos que hoxe polo menos poden a disfrutar, porque polo de agora a choiva está deixando de procesionar, non? E gozando ben, ademais, se o vedes detrás precisamente deste paso, esa raiola, ese claro que se abriu afortunadamente e que xa nos diferencia de como estaba a conexión, esa primeira que fixemos ao inicio, retoma agora este paso que vai abrindo a procesión da última cea, o paso precisamente da cea a esta altura que deixamos detrás a Praza Maior. Estamos na Rúa Irmáns Vilar Ponte. Diciades de expectación, un dos pasos máis queridos, este dos máis agardados tamén, esa talla de, voy a dicir a Francisco Yáñez que veña por aquí, Francisco, veña ata aquí, ven por aquí, compañeiro. Unha das máis agardadas este paso. Este paso, sí, claro, é que é moi antigo, foron feitos por un señor de San Ciprián que iba a taberna, entonces escollía e iba facendo as figuras dos apóstoles. Sí. E chegou un momento que despois, cando salieron aquí en procesión, viñeron aquí a Viveiro, e así que se viron, avergonzábanse. Vostede dicía, o sea, dicíanos agora desas figuras, precisamente as figuras das que nos fala Francisco, as caras dos apóstolos, levan caras de mariñeiros, de xente de Viveiro, de San Ciprián, sí. De Viveiro de San Ciprián. Dicíamos, compañeros, se non falamos mal, cando é non só a Semana Santa de Interese Turístico Internacional, senón un dos días máis agardados e unha das procesións máis agardadas e dos pasos máis queridos. Dos pasos máis queridos, bueno, son queridos todos, pero os apóstolos son uns dos que chama moito e incluso na exposición de San vai moita xente velas. A noite vai ser con máis pasos, vai haber máis pasos, sí, máis pasos, pero sen dúbida que a expectación que había, houve un momento que case se trunca con esa chuvia que chegou a 7 menos cuarto. Casi é que non se pode quitar, senón as roupas, os andartes e todo eso, pois se estropeanse e vale a pena que queden na casa. Eu son dos que digo... Gracias, Francisco. Fixademos a cantidad de compañeiros que están tamén tomando agora boa conta de todo isto, e moitas persoas que veñen en familia, como por exemplo vos, que estamos a dicir unha dos pasos máis agardados. Pois sí, a verdad que sí, estábamos esperando que salira, por supuesto. E houve algún momento en que dixestes, isto non sae. Sí, claro, é que xusto empezou a chover. Pasa xusto agora ao noso lado, vou intentar, grazas familia, pasar por diante, perdón, porque xa vedes, hai moita xente nesta recta final xa que nos devolve casi xa no camiño por o retorno á igrexa. Señor, non quería deixar de inmortalizar o paso. No, que va. Móvil en man. Sí. É certo iso que dicimos, que a Semana Santa ten unha relevancia aquí en Viveiro, turístico internacional, pero por que tan querido este paso? A ver, porque está feito por un veciño daqui de Sarmiento, porque gustan moito as imaxes, están todas en conxunto, e como ves, teñen armonía. Pois xa ves que esa, grazas amigo, que esa descripción danos conta dese cariño que se ten aquí en Viveiro. Intentamos volver nun momento. 8:20 da tarde, fixadevos agora o ambiente aquí en Viveiro, Semana Santa, día grande, Xoves Santo, esa procesión da última cea que acaba de rematar xa nesta igrexa de San Francisco. Atópanse as imaxes, non só o propio paso da cea, senón o Cristo da columna, o flaxelado, tamén o exceomo. Bueno, están os tres recollidos, temos moi pouca luz e é moi importante, non sei se o compañero considera que temos moi pouca luz, ver, compañero. Bueno, pois ata aquí hai moita xente que entrou precisamente para poder ver esas imaxes, pero no exterior podemos volver cara atrás outra vez, moitas persoas que seguen fora porque vai haber procesións a tarde, vai haber unhas 9 menos cuarto e outras 11 da noite, así que precisamente, non sei se podes vir ata aquí, fixadevos alá no fondo que hai aquelas bancadas, xente que non se quere mover precisamente para esas procesións. O tempo acompañou oficialmente, pero onde non o fixo foi en Santiago de Compostela. Pois